Unha veciña de Ribeira denuncia vivir unha situación de precariedade e critica non recibir maior axuda de servizos sociais. María Teresa Rey Blanco é unha veciña de Ribeira que denuncia vivir un calvario. Enferma en dende hai varios anos, vive cobrando a risga nun piso de aluguer repleto de humidades. Lo único que se si es que acababa de trabajar en la lonja, nos subíamos arriba para quitarnos las botas, nos sentábamos e yo cuando me tenía que levantar después de solo sacarme las botas, ya no podía levantarme. y para bajar las escaleras las bajaba de puntillas, no podía apoyar el talón y para subir las escaleras de puntillas y al día siguiente igual cuando me levantaba me levantaba cansada ya todos los días que vienen al año me levantaba cansada siete años los últimos de mi vida en la lonja 399 y me piden cuentas de, cómo, de que pago que no pago hay a gente que le preguntan ¿qué debes? ¿tienes algo pendiente para pagar? gente porque eso lo he vivido yo de cerca O seu problema recrudécese por unha situación surdida fai cinco anos no piso de aluguer no que reside. Segundo explica, a auga entraballe polas paredes da casa, por non ter tellado. Agora o problema do tellado está resolto, pero acumula humidades nas paredes e teitos. Segundo afirma, xa tivo un suizo que gañou co propietario do imoble, polo que deben indemnizala con 10.000 euros que terá que empregar en arranxar os desperfectos. Tres anos pasaron de e todavía non cobrou. Agora o abogado de oficio que levou seu caso presentou unha nova reclamación, xa que co paso do tempo os danos son maiores. Non me vai llover máis, non, pero a la vista están as humedades, siguen, los bichos salen, los de la humedade, Ahora se escondieron. Cuando hace buen tiempo se esconden. Luego cuando llueve salen a la humedad. Y la polilla sigo teniendo humedades. Voy a tener humedades siempre. Que, que no me queda otra que volver a ir ahí. Lo mismo. Dije yo, uf, peor, es que llueva a cántaros. El Dormía el ahí. Sí, claro, está en el juzgado todo. Ya está aprobado. He ganado el juicio. tienen que ingresarme en el banco 10.000 euros, pero para invertir yo. Tengo que, que ocuparme yo. Yo prefería que se ocuparan los propieta el propietario que... María Teresa afirma que recibe a de Cáritas e a Cruz Vermella, pero que hai xa pouco que a sudaron dende servizos sociais. Que hagan su trabajo, que vayan a las casas. Si quieren saber máis que vengan aquí, que miren que mi, tienen mi, mi, mi documentación médica, ahí está también, aquí la tengo, que miren cada caso, que miren que están pagando mucho dinero a mucha gente, pagándole los recibos y a la vez le encuentran trabajo, pero siguen cobrando risga. Fontes municipais consultadas aseguraron a esta redacción que dende servizos sociais levan o caso desta veciña como dos demais veciños e veciñas que solicitan os seus servizos, prestándolle toda a atención posible. Destacan ademais que un proxeto de intervención social require responsabilidades por parte tamén dos usuarios do mesmo. Sobre a situación do imoble, pouco se pode facer ou tratarse dun asunto de carácter privado e que debe resolverse por outros medios medios polos que María Teresa leva anos agardando e que terá que seguir reclamando o propietario do inmoble.